the jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is pumping, look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. Benvidos a Recanteiros. Gaspar Izan, representante de Ourense Sur, e Anita, recanteira das terras da Coruña, son os grandes protagonistas doxe. Como se sentirían o día despois da súa actuación? Nos estivemos nas súas casas para non perdernos ningún detalle. Pero antes de nada, imos ver quen se vai enfrontar o venres na vindeira batalla. O venres a noite veránse as caras no escenario do luar por unha banda a representante das terras de Lugo, María Senín, e por outra chega de ante a Cañiza para defender o Miño, José Manuel Bastos. Cada semana vemos os nosos recanteiros defender unha nova canción, intentando facelo o mellor posible para chegar á gran final. Pero detrás desa actuación hai moito traballo previo, que solamente podemos ver aquí. Ademais, coñeceremos os fans que apoian nesa loita a Gaspar Izan e a Anita. Cales serán os que animan máis? Hola chicos, aquí estamos, somos los amigos de Gaspar, aquí venimos a apoyarles y con mucha energía y con mucha alegría y a ver si gana, que es el mejor, ¿vale chicos? Espero que votedes moito a Gaspar, porque ele merece eso, está luchando con moita ilusión, e nada, darlle un saúdo. Bueno, pues ya que estamos en plató xa, esperemos que lle salga todo moi ben a Gaspar, todos os habitantes de Ourense que o voten, esperemos que lle salga todo moi ben. Bueno, pues vamos a apoyar todos, que es el mejor y que siempre canta muy bien y que para mí es el ganador. Gaspar ten que ganar esta noite porque é un dos mellores recanteiros que temos en Ourense. Así que hai no que apoiar. Ánimo, arriba, e que todos os que estamos aquí esperamos que o faga o millor posible. ¡Vamos Gaspar! ¡A por todo! ¡Vamos! Hola, aquí venimos todos de Sada e venimos a dar todo o noso apoio a Anita. Esperemos que o faga todo o mellor posible. E bueno, aquí a pasalo ben e a disfrutar deste programa. Pois a verdade é que a última vez que estivo aquí pensamos que non foi todo, non deu todo o que debería dar, pero estamos seguros de que hoxe sí que ides contemplar a verdadeira Anita, a que realmente a que a xente lle gusta. Moi boa chavala, canta moi ben, ten moi bo salero cantando, e me gusta. Realmente creemos que as posibilidades de Anita son moitas, non se viron no primeiro programa, pero neste segundo estamos convencidos que sí, ela ten moitas ganas e vai no facer cojonudo. A canción de hoxe que lle tocou a Anita pois é moi complicada porque ela é unha cantante de jazz e a copla vai no ter moi complicado, pero ainda así vimos de Sada a apoiala e a que dé todo o que poida, a ver si os suíces fan xustiza e lle dan unha boa nota para que siga pasando de ronda. Sabemos que vas a facer moi ben, Anita, e desde aquí deseámoche toda a sorte do mundo. Anita, Anita, Anita. Como soltando a mañete, o sol leve, como mar. Sabes de que vai? Sí. Muro de Berlín. Sí. A primeira persona que saltou o muro de Berlín. Se quedou despechado los dos. Que os quedou. Entonces é un tema épico. Épico. Luego, de que le dé. Cierra por 20 años, esa está cansado de llorar. Fuerza. Pero tras la frontera está un lugar. Estira aí. O muro de encontrar. Fuerza. Libre. Como sol cando amanhece, eu son libre. Como Se contamos ao público que está ao outro lado, libre, como ave que escapou mira, para mí sempre da tua prisión para por fin voar. Camiño sen cesar, a verla de buscar, son libre, siempre libre hasta o final. falta o rollo épico. Falta eso, tens que estar encima dunha montaña cantando que eres libre. Estás libre. Dios. Pero por ello más distinguido, yo más castigo.
porque hay tres partes en la canción, ¿no? Cuando estamos describiéndola, ¿no? Y esta parte que es de miedo, ¿no? Miedo, miedo, miedo. Y de repente... Miedo, estás ahí, ¿no? Sí. Parece la música de Psicosis, ¿no? Sí. Está chin, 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 chin. Y de repente... Pues está fantástica. Sí. Fantástica. Me encanta. Muy bien, lo de micro, mejorar el micro. Enséñanos a todos cómo se coge el micro. Porque antes se cogía así. Y ahora se coge. Sí. Luego nos vemos. Vamos. Imos agora ver por primeira vez a todos os recanteiros cantando xuntos. Contamos coas imaxes en exclusiva dos ensaios da canción Chiquitita. Chicos, 2 segundos. Silencio. 2 segundos de silencio. Por favor. Un poquinho máis. Centro escenario onde estou eu, vale? Ben. Este venres, UNICEF, Televisión de Galicia, en este caso Luar, vámonos xuntar para acordarnos deses nenos que están espallados polo mundo enteiro e que necesitan da nosa axuda. E vamos dedicar todo o programa xunto con vostedes a tratar de recadar todas esas axudas económicas que estes rapaces necesitan. E os recanteiros do noso programa pois van tamén ofrecerlles o que eles moi ben saben facer. Por primeira vez, os desta edición van cantar todos xuntos unha canción que está dedicada, máis todos os dedicada aos nenos, é dicir, todos aqueles dereitos que xenera esta canción, económicamente falando, destínanse para que UNICEF os distribuya aos nenos necesitados do mundo. Están ensayando, así que vamos a entrar un momentiño. Que tal, Pedro? Perdón que interrumpa aí. Preparados os recanteiros para este venres? Ao que ven, tamén. Con cariño? Con cariño, con moito cariño para os nenos. Para os nenos que nos necesitan. Bueno, deixo as aí no ensayo, vayan escoitando. Empatía entre vos, mirádevos. Empatía. No os mováis, por favor. A ver, nesta posición temos que encontrar todos rectos, espacio entre todos, un pouquiño, echaros máis para lá. Atender. Unha vez que chegamos, que estamos todos diante, na mesma posición, ten que haber movimiento. Temos que movernos. Para que empezamos por a dereita. Todos a vez, ven? Quero que se sonría. Quero ver unha sonrisa. E quero ver que todos mirades para min, non para o papel. Vamos a deixar os papeles, todos fora. Os papeles ahora non os quero. Os facemos que sabemos. Vamos, é un ensayo máis de... A ver. As miradas. Mira as persoas que te salaban. Sonrille, aí, sonrille. Así. Bien. Ahora non nos movemos, quedamos na posición. Nos agarramos. Sí. A atender, contamos 5 e todos para baixo. Saludamos, primeira, 5 e agora, como os van a aplaudir, aplaudides vosotros ao público. E repetimos. Unha vez máis, va, repetimos. Gaspar Izan, representante de Ourense Sur, chega aos recantos desde Monterrey. Esta semana tivo que enfrontarse a un tema grande, Libre, de Nino Bravo. Pola súa banda, Anita, recanteira das terras da Coruña e unha auténtica cantante de jazz, tivo que enfrontarse a O Relicario, todo un reto para ela. Que pensaría o entorno de Gaspar Izan e Anita sobre o que fixeron o venres? Vamos a velo. Peche casi 20 anos e xa está cansado de soñar, pero tras la fronteira está o fogar, o mundo e o seu lar. Fue raro porque en el momento que empecé a cantar
Empecé a tocar, faltábame, o sea, o sonido non estaba ao 100%, como non saio, entonces pues, vime un pouco nervioso, pero dixen, eu tiro para diante, que sabe como salga. Libre, como sol cando amanhece, eu son libre, como mar. O mellor, por sí, por ser un mito de Nino Bravo, o mellor sí a destrocei, porque non fixen con el, pero pasable. Moi nervioso, demasiado nervioso. Ele xa levaba uns días un pouquinho alterado, e aquela tarde, sobre todo, xa me había comentado que estaba moi nervioso. Camiño sen cesar, pra vida miña buscar, eu son libre, sempre libre ata o final. Realmente, se cantase outra vez, o mellor no mesmo sitio e coa mesma xente faría de outra forma. Normalmente sempre procuro valorar en positivo e tratarei de seguilo facendo, pero hoxe Gaspar, de verdad que a canción foi destrozada. Piñeiro realmente sorprendeume, por parte de Ilvin, que era todo negativo. O sea, non vin nada que realmente me aportara algo positivo por parte dele. É que non deche escollido tono en toda a canción, saliu moi desafinada. Tampouco destrozou a canción tanto. É como cando faz unha casa, ti podela facer moi bonita, pero como non teña unha cimentación forte, podes poñerlle 1000 balcóns, unhas ventanas moi bonitas, pero a casa acaba caendo. O mellor entendí mellor ese exemplo que o de Piñeiro ou o de Andrade. Vouche dicir no que tes mérito. Hai xente que se cola nos castings e chega a un concurso. Ti eres unha desas personas. Se realmente non me habían capacitado ou non vieran algo en min que pudera realmente gustar, non me hubieran metido. Como non dou suspensos, vouche dar 5 puntos, pero a canción foi moi floxa. Podíase dicir as cousas máis suaves. Non podo aprobarche sentindo moito, teño que darche un 4. Creo que hai que ser un pouco máis humanos. A min o pelo, pois toma eso, en outro sitio. Menuda cagada. Esta semana pasada o pasei bastante mal, porque tiven unha gastroenteritis bastante forte. Estive no hospital, entre vomitona e vomitona, ensayando, o traballo. Foi unha semana moi estresante, a verdade é que pensei que non daba. Tiven que ir a comprar acuarios porque a pobre levaba sen comer. Xa nin se sabe. Na nosa casa sempre se escutou moita música, desde pequeniño, sempre se lles poñía música de pecarrechiños. E non sei, empezou a falar e xa cantaba. Eu sempre lle digo que é un gen equivocado. Non teño nin a máis remota idea de onde lle ven. Sexto activo e descubríndose cantoume así. Si, esos primeiros compases que non había que cantar, que a introducción, o corazón ía a mil. Pero logo empezas a cantar, ves que estás ben vocalmente, que estás... E xa todo demais basou. Nerviosa, obviamente, eu tamén estaba, a súa irmán tamén estaba. Durante a actuación non vexo nada, porque eu poñome tan nerviosa e pónseme a cabeza tan gorda que eu... O que fixen cando rematou foi mirar a miña nai e dicir que tal o fixo? Ollo ese paseo por enriba do capote costa cosa, eu estaba temendo de que se liase un... Eu tamén, E ti tamén. Eu tamén pasei medo, o que pasa é que dicen, Ana, tira para adelante, pero sí que se pasa medo, porque como se te enganche ou se te... Aí vas. Eu co torpe que son, vera, quedado ali os dentes. Meteuse completamente no papel, meteulle tal sentimento que para mí que abordou. Dá gusto cando se dá un consello e os concursantes os colledes de boa maneira. Esta noite colliches ben o micro, por fin escoitei a túa voz e gustame moito a túa voz, tes unha voz moi bonita. Son persoas que están aí para axudar aos chavales. Si cada un escoita o que lles din e lles fan caso, van a ir mellorando moito. Eu veño aquí a xudgar sempre e a valorar actuacións. A min, pois, o resto da información, se o domingo estiven mal, se non puiden ensayar toda a semana, non o vou valorar. É que non teño nada que dicir sobre iso. Non teño nada que dicir.
eu si von hablar. Non é por nada, pero eu si von hablar. Eu só lo digo, non fa falta ser cruel. Moi ben pisados polos tus pés. Moitas gracias. Gaspar e Anita non poden máis xa. Porque andade non... Bueno, Aí está. aí vai. Está moi... Está moi repartido, 5-5. Moi igualado. Paso dobre galego fronte Bailemos un vals. María Senín fronte José Manuel Bastos. Eu despídome, pero deixo-vos cun aperitivo da batalla entre máis nova e o veterano dos recanteiros. Chao, chao. A nosa dereita, a representante das terras de Lugo, con tan só 16 anos, María. E a nosa esquerda chega dende a Cañiza para defender o Miño o noso recanteiro máis veterano, José Manuel Bastos. Son María Senín, represento Terras de Lugo e esta semana tocome defender a canción de Pili Pampín Paso doble galego. Son José Manuel Bastos, veño desde a Cañiza e fago o recanto do Miño. Esta semana me toca cantar unha canción que cantou José Vélez fai uns anos nun festival que se chama Bailemos un vals. Pois creo que tiven bastante sorte con respecto a esta canción porque é un pouco máis movida e ten un estilo así que máis movido e gustame bastante. A canción está ben, unha canción festivaleira. Penso que non ten moita complicación para cantala, ni moito menos, pero bueno, ben, sin problema ningún. Creo que non teño problema ningún para cantala. Primeiro vou intentar, saber máis ou menos o que di a canción, o que quere dicir, para preparala un pouco, para sentila, como sentía ela, e tamén vou me fixar nos gestos que facía ela. Ayer, precisamente pola tarde, estuve facendo un pequeno ensayiño. Penso que non ten moita complicación, máis ou menos creo que non vai haber moita dúbida en facer a canción aquí no escenario do lugar, sin problema ningún. Penso que non vai haber moito problema. Bueno, a verdade é que o vexo un pouco forte porque el ten máis experiencia ca min nos escenarios e cantando as cancións, entonces non sei, penso que vai ser bastante boa. A quero moito, que é unha rapaciña xoven, eu na idade pode ser o avó dela, pero bueno, que nos tocou esta vez, bueno, pois estou encantado de cantar con ela, que é moi boa rapaciña. Non sei, porque a verdade é que non estou moi preparada nestos dos escenarios, pero a verdade é que vou intentar defendela ao máximo e vou intentar dar todo de min. Eu non conto con gañar, home. Estou demasiado contento de poder participar no programa. Con eso é suficiente. Non penso gañar, que va. Levo moi dentro a imaxe aquela dunha mociña na emigración. Aquela noite en terra extraña solicitoume con gran emoción. Oh, Michel, te perdín, nunca máis ti supeche de min. Só espero que un día regreses a min e que de novo te poida sentir.